O forte temporal desta mañá deixou numerosos estragos ao seu paso por Sanxenxo. Por terceira vez dende a súa instalación, a forza do vento provocado por unha tromba marina levantou unha parte do paseo de madeira da praia da Lanzada. Que sobre las 10 de la mañana entró un tornado aquí por la zona de la Lanzada, aquí a mis espaldas, levantó parte del paseo que hay aquí de madera, cayó, como podéis ver, aquí en el patio del colegio, también afectó al colegio en el tejado, hubo que desalojar el colegio por precaución, para que los niños no estén corriendo ningún peligro. A dirección do centro educativo decidiu suspender as clases hoxe e mañá, pendentes de avaliar o avance da situación para retomala xa o venres. Tras o seu paso polo entorno da Lanzada, o tornado continuou avanzando. Y el tornado siguió en dirección toda hacia la ría de Arosa, llevando por delante, pues, aproximadamente unos 20, dañando 20 casas en los tejados y también unas empresas allí, sobre todo un asardero de piedra que levantó casi totalmente el tejado en la zona de Arnosa. A pesares dos numerosos estragos que deixou o seu paso este fenómeno meteorolóxico, dende o Concello quixeron destacar que non se producirán danos persoais. Yo destacaría que lo más importante es que no hay que lamentar ningún daño personal, ¿no? Y el tornado tuvo que ser fuerte porque me comentaban algunos vecinos antes en la zona de Rousique que levantaba los coches para arriba de las cuatro ruedas y que, aunque caían en la misma posición, pues oye, debió ser un tema bastante fuerte para que hiciera esa fuerza de levantar un coche, ¿no? Tras visitar os diferentes puntos do concello afectados, Telmo Martín explicou que reiterarán á Xunta a necesidade de reconstruir o Paseo da Lanzada cun material máis resistente para que non se repitan situacións como a de hoxe. O temporal tamén provocou fallos no subministro eléctrico. Segundo Gas Natural Unión Fenosa, no municipio produciuse un apagón que afectou a máis de 2.500 clientes.